O galego vai máis alá do seu emprego literario ou da reflexión lingüística. O galego inclúe tamén o seu uso cotián en todos os ámbitos da sociedade. En espazos específicos de investigación, hoxe en galego tamén se fai ciencia, matemáticas, física e química, debuxo, informática ou tecnoloxía. Hoxe, 4 de novembro, queremos conmemorar o Día da Ciencia en Galego. Tratan de demostrar algunos aspectos que tienen que ver con la física. A ver, ponemos dos latas paralelas y al soplar no medio con una patina, ¿qué pasará? Nada. Hola, ¿qué hay antes? Yo estoy social. ¿Eh? ¿Vale ir a noche? Ahora sí. O que fai que o mal a súa punto de gravidade e que na dorata cada hora non está. Agora sí. ¿Quién sabe por qué es? Isto coñécese como a lei de Arquímedes. Xa que non ten moita forma. Fallo un arco y el que hace ahí. Más o menos aquí.